Hola, boa tarde. Benvidas, benvidos a esta maravillosa xornada de reivindicación e homenaxe das bandas de música en Galicia. Eu estou encantada de estar aquí. A verdade é que é para min unha honra e un orgullo poder participar dun día así. Achégome con moita humildade porque vou vos confesar, como algúns sabedes, que eu non son unha musicóloga especialista en bandas, aínda que as observo dende o exterior con absoluta admiración e fascinación. Eu son musicóloga e antropóloga, teño a fermosa profesión, creo, de ser antropóloga da música, e a pesar de non ser un espazo profesional moi habitual e remunerado, sí que é fermoso en cuanto que me permite comprender, creo, a banda de música, a pesar de ser allea, dende un punto de vista social, cultural, moi trascendental, digamos, en Galicia. Entón, eu, como decía, chégome con moita humildade e veño con pleno interese para aprender. Hoxe, gracias a Bea e a José, que foi francamente fascinante, e eu salgo absolutamente ilustrada daqui. Entón, para min é un orgullo poder hoxe presentar a unha persoa tan relevante, ademais, no mundo da música en Galiza, tanto a nivel de banda como a nivel orquestal, como é aquí o meu compañeiro Javier Viceiro Filgueira. El é un músico de absoluto recoñecido prestixio, con unha ampla formación da que nos falará despois. A pesar dela, seguramente non sempre foi fácil adaptarse a topar lugares, digamos, non? Por aquí ou por alá. Entón, para min é unha honra poder presentarvos hoxe a Javier Viceiro Filgueira. El formouse como trompetista, acadando o título de superior de trompeta no Real Conservatorio Superior de Música de Madrid no ano 1996. E no ano xa 1997 foi director na Banda Municipal de Silleda, en Pontevedra, e na Banda Municipal de Bea de Vigo, que xa se mencionou aquí como un desos grandes territorios frente a Valladares de patrimonio bandístico na comarca de Vigo, que así o é, e ademais teño entendido por compañeiros que foron músicos na banda contigo de Beade que consideran, direiche, que levaches a banda de Beade a outro nivel e che teñen unha absoluta estima e admiración profundísima. Ou eso de ti, si tal. E creolles, francamente. Posteriormente, inicia os seus estudios de dirección de orquestra con James Ross en Estados Unidos e Marcel Van Brie en Holanda, e entre o ano 2001 e 2005 fórmase en dirección en diversas institucións de carácter europeo, como, por exemplo, no Corso Superior de Dirección e de Banda no Instituto Superior Europeo Bandístico de Trento, en Italia. E, incluso, entre 2001 e 2005, doble titulou nos dous másters da Escola do Sur, do Conservatorio do Sur, de Música de Maastricht, en Holanda, tanto en mestrado de dirección de banda, primeiro, como no mestrado de dirección de orquestra, posteriormente. Non suficiente con isto, tamén fixo investigación, así que estamos aquí tamén acompañando un doutorado en música polo Departamento de Comunicación e Arte da Universidade de Aveiro en Portugal, sobre unha figura precisamente que está relacionada co mundo da banda, que é don Enrique Saavedra Castro, do que, se en algún momento a sala contempla tamén, podemos chegar a conversar. E na actualidade é docente de trompeta no Conservatorio Superior de Música de Vigo, así que está aquí con nós. Esa é a sorte, que podemos decir que temos a un profesional como a él dando clase nun conservatorio noso, no noso propio terreo, e dirixe a Orquesta Sinfónica da Escola de Artes do Alto Miño, Arteam, de Viana do Castelo, en Portugal. Así que hoxe estamos frente a un deses directores
de tanto orquesta como banda, que ademais teño entendido que na súa xuventude, alá entre a década dos 80 e 90, foi músico da banda municipal de música de Pontevedra, así que foi un deses músicos que, bueno, se tocou debaixo dos soportais da Praza de Ferrería de Pontevedra e o mellor podemos empezar a conversar por ese principio de como foi ser neno de banda. Boa tarde a todas e todos, non sei se me escoita ben, sí. Comparto o concepto co que abriche a nosa conversa, ese concepto de humildade, non? Para min é un placer, agradezo moitísimo a invitación, o convite a esta xornada e quizáis, por suposto, o feito de ser neno de banda realmente algo moito, moito diferente na túa formación a ser un neno que se inicia no piano, non? Que maiormente se forma de forma técnica ou artística prácticamente el solo, ¿no? Comparte experiencia musical cando traballa a cuatro mans con outros colegas ou con o seu profesor, ¿no? E despois no grado profesional, o conservatorio disfruta de ter esa asignatura de música de cámara e partilla experiencias musicais con outros músicos de outras especialidades, ¿no? Pero un pianista realmente desempeña nun 70% as súas capacidades e crece como músico el solo, non? O feito de ser músico de banda e desde o teu inicio compartir experiencias e vivencias musicais con outros colegas provoca que determinadas capacidades do que se chama práctica de conxunto sean asumidas casi de forma inconsciente, non? De feito, sempre penso no mesmo. No momento que algunha obra de banda sinfónica ou orquesta sinfónica me toca integrar algún pianista, se ese pianista non ten experiencia orquestal, realmente sei que vai ser unha tarefa relativamente difícil, non? É que me vai facer preguntas, bueno, el maestro cando marca así, que quere decir? E realmente teñen dificultades un pianista porque efectivamente desde a súa infancia non partillou con outros colegas dese mesmo instrumento esa práctica de conxunto, non? Bromeamos con frecuencia cos meus colegas do centro profesores de piano que teríamos que desenvolver unha disciplina no grado superior dos pianistas unha optativa que fose contar compases de espera, non? Porque realmente os pianistas non están acostumbrados a contar compases de espera, non? É dicir, eles tocan e no momento que ven a partitura un 4 ou un 5 dicen, e isto que? E agora como conto, non? De alguna forma, sí, é un problema. Realmente, ás veces, son grandísimos pianistas que todo funciona ben mentras están desde o inicio da obra hasta que hai un compás ou dous ou tres compases de pausa e realmente volver a integrarse no conxunto é un problema importante, non? Resulta o mellor significativo en cuanto que isto aporta é moi significativo en cuanto ao concepto do solismo, non? De efectivamente, pois, o mellor non estar para nada acostumados a simplemente agardar, digamos, non? Para ter a presencia musical e, polo tanto, non ter ser instrumentos dun carácter tan solista que verse seriamente afectados, non? Por agardar. Sí, é normal, porque realmente a bibliografía pianística, o piano foi sempre contemplado como instrumentista solista ao frente da orquestra, non? Realmente son, no fin do século XIX, sobre todo na primeira mitad do XX, autores como Zoltán Kodály, por exemplo, na súa suite Jarillanos, que integrou o piano como un instrumento máis da orquestra, non? Como se fora, de alguna forma, parte da sección de percusión, non? Entón, efectivamente, aí unha bibliografía que induce a ese tipo de dificultades, non? Pero, bueno, de alguna forma non sei se respondín a esa pregunta en relación ao que significa ser neno de banda, non? Unha cousa tamén importante que ten a ver un pouco social, non? Nos temos un índice de abandonos enormes no grado medio, no grado profesional, especialmente nas especialidades instrumentales de corda,
E non nas de vento, precisamente porque neses momentos onde un estudiante con 15, 16, 17 anos está cursando o seu ensino de régimen xeral no instituto e está paralelamente tamén 6 ou 7 horas a semana ou 8 no conservatorio, facendo quinto ou sexto grado medio, compatibilizar todo eso é moi difícil. Entón, neses momentos de baixada dese índice vocacional, non que o mellor algún instrumentista de vento pásase pola mente deixar os seus estudios, chega o viernes ou o sábado e chega a banda e partilla ensaios con os seus colegas, partilla sensacións, vai facer un concerto e de alguma forma, persoalmente a min, eso axudoume a manter o fillo e estar conectado coa música, cousa que noutras especialidades, principalmente aquí en Galicia e en España, nas especialidades de corda, pois realmente eso non existe, precisamente porque todos sabemos que efectivamente non existe unha grande cantidade de agrupacións orquestrais que podan fomentar ese arraigo, ese vínculo e que xere ese sentimento gregario do músico. A min, falando precisamente, eu son docente na Escola Municipal de Música e estou rodeada de instrumentistas de banda, adultos que foron cativos, que se educaron musicalmente nas bandas, pois dende a de Merza ata a de Santa Cruz de Ribadulla, bandas de prestixio ademais da provincia, e que efectivamente hoxe en día son músicos, docentes, profesores, todos instrumentistas de vento, precisamente. E, bueno, un deles mencionaba claramente, definía para él a banda como familia. Entón, o mellor podemos, eu estructurei, digamos, a conversa en 4 grandes bloques, que van a ser un pouco tocar si perviven ou agora mesmo estamos tamén asistindo a un proceso de estereotipia asociado á banda, si o gran público ten unha imaxe estereotipada da banda, que en realidade non se corresponde cunha imaxe real, dun coñecemento real de achegamento á banda, máis alá do coñecemento que teñen os propios músicos e músicas de banda. Tamén como en que un segundo bloque no que falaríamos do repertorio actual e da formación dos músicos, de cales son os grandes retos, as grandes dificultades, tanto en relación ao repertorio, como a formación dos músicos, como o presente e futuro laboral dos músicos, tanto aquí, si é que o teñen, como fora daqui, digamos, non? Un terceiro bloque sobre a función social da banda, que tanto abordaron Beatriz e José Iglesias, e o respecto de si se sigue estando do mesmo xeito conectado con todos esos bailables e todos esos pasarrúas e incluso ceremonias litúrxicas e alzados da cruz, onde a banda participaba regularmente cunha función social tremenda e onde a banda era o orgullo absoluto, digamos, do lugar, e unha familia, e efectivamente tiña unha presenza cultural e social tremenda, non? E logo, para pechar tamén unha cuestión que me parece moi interesante, que tamén deixou apuntada Beatriz con José, que é a cuestión do xénero, como estamos agora mesmo en relación ao xénero, pero mellor podemos empezar, antes de tocar os grandes bloques, por precisamente, e atendendo a esa definición da banda como familia, eu que me vexo todos os días dando aulas de música precisamente en secundaria, é certo que non nun espazo rural, sino nun espazo urbano, vexo que os meus rapaces de secundaria non saben o que é unha banda, ou hai que explicárllelo varias veces. Entón, como definirías ou como lle explicarías ti ahora mismo, Javier, a un rapaz de secundario urbano totalmente desconectado do universo da banda, non un músico de banda, que é unha banda hoxe en día en Galiza, musicalmente e socialmente? Gustaríame aproveitar esta ocasión para o mellor non circunscribirme expresamente a explicalo a un neno de secundaria, despois, se queres, entramos nesto, pero sí que me gustaría esclarecer un pouco a nivel xeral algo que se ven dando sempre, porque non está de todo claro que é efectivamente unha banda, non?
porque as agrupacións de instrumentos de vento estuveron sempre, desde o século XVI, o tío e sobrinho Andrea e Giovanni Gabrieli escribiron para o servicio da Basílica de San Marco en Venecia música para sopros, para instrumentos de sopros, ou no territorio xermanofalante da Alemanha e Austria, no século XVII e XVIII, Haydn, Mozart, o mesmo Beethoven, o octeto de Beethoven, escribiron cantidad de música para agrupacións de sopros, pero realmente non podemos considerar eso como banda, porque non existe algo vital, que é o concepto da duplicación. Transcribindo ahora un pouco a historia da orquestra, moita xente di que o orixen da orquestra está no conxunto preorquestal que utilizou Claudio Monteverdi na súa ópera L'Orfeo. Pero realmente non comparto isto, porque realmente sí que na partitura desa ópera está estructurado os instrumentos que Monteverdi precisa, pero efectivamente son moitos instrumentos, pero non existe duplicaciones, é dicir, non hai varios instrumentos iguais, varios instrumentistas que tocan o mesmo instrumento que toquen a mesma voz, cousa que sí que había, por exemplo, no ensamble preorquestal que utilizou Jean-Baptiste Lully tamén no século XVII. Entón, extrapolando isto á banda, realmente vemos o orixe da banda no fin do século XVIII, cando realmente a sociedade observa ese grupo ese conxunto de músicos como un recurso interesante para prodigar ideas, por exemplo, a Revolución Francesa, e despois, no século XIX, co afloramento dos nacionalismos, os exércitos deixan de ser exércitos reais para pasar a ser exércitos nacionais. Surxen o concepto da nación, os nacionalismos, surxen os himnos nacionais, e entón a banda militar é unha ferramenta para prodigar eso fantástico. De facto, é considerado o século XIX como o século das bandas militares, e isto, ao longo dese século do XX, chega a través das bandas dos hospicios ou as bandas civis á sociedade. Entón, realmente, insisto, é necesario ter esa premisa técnica, a duplicación, para considerar que eso é unha banda, porque mellor vemos nunha rúa calquera agora 10 músicos diversos con diferentes instrumentos, realmente non podemos considerar que é unha banda. Entón, voltando un pouco á túa definición que me pedías antes para falarlle a un neno de secundaria, é un orgánico principalmente composto por instrumentos de vento, madeira, vento metal e percusión, que efectivamente a moitos formatos. Temos por unha parte a marching band, a banda de marcha, que vemos ás veces en América, que nos estadios de fútbol americano vemos como 7 ou 8 helicóns andando, fan un diseño determinado en contraposición aos trombóns, que fan os famosos tatúns. Depois, por outra parte, temos a concert band, a banda de concertos, que de alguma forma, por ser un número estipulado, vai entre 25 e 40 músicos, e depois temos a banda sinfónica, a banda sinfónica que incluye máis número de instrumentistas de vento e de vento das dúas especialidades, dúas familias, vento metal e vento madeira, inclúe tamén normalmente arpa e piano e, por suposto, inclúe instrumentos de corda, nomeadamente violonchelos e preferentemente contrabaixos. Non sei se respondei... Sí, absolutamente. Si che preguntaran si unha banda, que é unha banda popular frente a unha banda sinfónica, para entender a diferenza, se que a hai ou só ten que ver co repertorio, que lle dirías? Unha banda popular, non necesariamente eu entendo que a connotación banda popular é máis social, é dicir, unha banda do pueblo, é dicir, non é unha banda nin académica, nin tampouco unha banda municipal, onde realmente o grosso
dese grupo sexa formado por músicos profesionais, non? É dicir, a banda popular é unha banda fruto da demanda social do pueblo, non? Pero pode darse o caso, como de feito en Galicia se dá, de bandas populares que sí teñen unha plantilla de banda sinfónica e, o máis importante, acceden a repertorio específico para a banda sinfónica, non? Por lo tanto, realmente son términos que de alguna forma se solapan, non? Entendo entón que estaríamos frente a bandas populares e bandas profesionais, digamos, non? E dentro das bandas populares asumiríamos que unha banda sinfónica é toda aquela, popular ou profesional, que poida asumir un repertorio de carácter sinfónico, non? Efectivamente. Vale, eu non sei se despois e tal conversámonos na sala, creo que isto non se chega a entender ben, obviamente no mundo do grosso da banda entendo que sí, pero, sin embargo, existe unha confusión ao respecto do que a banda, conforme a xente, ou moita xente, considera que unha banda popular e, ademais, e vou ao primeiro bloque, ten unha serie de estereótipos asociados tanto ao repertorio como á propia banda, como o estilo de vida da banda ou os traballos da banda. Entón, unha serie, non sei, ou eso me parece a min, sendo allea á banda, non sei se o comparte. Hai hoxe en día, hai unha serie de estereótipos asociados á banda, e cales? Vouche contar unha historia. Unha historia que me sucedeu na miña etapa de director de banda amateur. Bueno, un concerto, despois dun concerto en Bran, non lembro se era mes de xullo ou agosto, un concerto a unha de mediodía nunha plaza pública na que tiña a mitade do orgánico instrumental, a mitade dos músicos ao sol e a outra mitade á sombra, por cual, efectivamente, todos sabemos que instrumentos de vento ao sol con maior temperatura, a afinación vai subir 4 ou 5 hercios máis que aqueles instrumentos que están á sombra, non? E depois de, bueno, salvar os muebles, no fin do concerto, preséntaseme o alcalde. E, bueno, pois, moi buenas, moitas gracias por acollernos aquí nesta vila. Ben, o concerto espero que fora do agrado de todo o mundo, e suxiro, bueno, o mellor sería interesante pois pensar en alternativa de construir ou ter unha casa de cultura con un pequeno auditorio para que a banda fose tocar alá. E quedei 100% fora del lugar e en shock cando a resposta do alcalde dixo: descoñecía que as bandas valían para tocar dentro. Supoño que estou comenzando a responder a túa pregunta en relación se hai estereotipos ou non. Efectivamente, eu creo que quitando que, bueno, xa na mitad do século XX tiñamos autores como Adolfo Salazar que falaba subliminalmente sobre a incapacidade expresiva da banda e, por contra, tiñamos outros autores como Julio Gómez que a través da súa actividade editorial na revista Musical Armonía publicou máis de 1000 pezas entre obras orixinais e obras transcritas para a banda. Eran 100% posicións encontradas, non? Pero, bueno, tamén hai que entender, non? Estamos vendo que Adolfo Salazar, esa visión que tiña da banda era unha visión da década dos anos 30 e 40, e era outra sociedade diferente, outro instrumental diferente, outro acceso pedagóxico diferente, non? Pero, hoxe en día, non podemos decir que a banda teña como único recurso de transmisión a música popular. A banda está capacitada no século XX, no século XXI, para trasladar moitísima máis músicas diferentes que non sexa solamente música popular. Que a banda ten que transmitir música popular? Desde logo que sí, por suposto que sí, pero a banda ten moitísimas máis posibilidades expresivas que solamente a música popular, non? Entón, supoño que por aí vai, creo, o estereotipo máis importante, non? Faime pensar tamén en canto de inxustos somos co popular en termos de estereotipo, porque parece que efectivamente un repertorio sinfónico ven dignificar, non, digamos, unha agrupación, porque parece que hai como un proceso simbólico de elitización, digamos, non?
E como ao fin tamén parece que efectivamente aquilo que é maravilloso precisamente porque sirve, ten unha función e está ao servizo, non, digamos, do propio pobo, como poidan ser todos os bailes que comentaba José Iglesias antes, que arranxaba a cantos dixo? 15 por ano? Sí, a 15 arranxos de bailables, non? Por ano, non? O sea, a mí quedome fascinada de que un director e os seus músicos e músicas poidan arranxar 15 pezas bailables para que a xente baile, sin máis. Entendo que efectivamente dentro dese repertorio e dentro desas dinámicas é onde hoxendía, para os rapaces máis novos, ou as rapazas máis novas, existe o estereotipo, que eso es de los de antes, non? Iso de uniformarse, andar polas bandas, que meu pai, por exemplo, meu propio pai, na banda de Noia, na banda municipal de Noia, contaba os músicos de banda, 30, isto é unha banda tal, e entraban, valoraban a categoría da banda por o número de flautas ou polo número de instrumentistas que levaban e demais, non? Pero, por exemplo, na miña casa, sendo de novo allea, meu pai, por exemplo, en Noia era un absoluto amante da banda, nesa función social que tiña a banda, de palcos de música, de sesións vermos do domingo despois da misa, etcétera, non, da Eucaristía. Entón, consultando precisamente o documento de traballo que acaba de publicar o Observatorio da Cultura Galega, do Consello da Cultura Galega, sobre as bandas, un dos datos cuantitativos que máis me sorprendeu, ou non me sorprendeu, pero bueno, que ven un pouco a evidenciar que efectivamente isto poida estar por detrás, non? Digamos, non? Un estereotipo sempre parte dun descoñecemento absoluto e dunha desconexión, eu creo, non? Digamos, non? Dunha imaxe desconectada da realidade do que verdadeiramente é. Se efectivamente houvese maior conexión sobre co universo da banda hoxe en día, probablemente todos estes estereotipos caerían, digamos, non? Pero digamos un pouco que me quedei así como moi flaseada de ver que o 60% das bandas recoñecen que o seu público é maior de 65 anos, pero un 80%. Entón, eso significa que a frecuencia de asistencia baixa coa idade cada vez máis no mundo da banda, digamos, non? E non sei se isto se percibe como un problema actualmente na banda e se efectivamente hai algún tipo de proxectos que entendo educativos, sobre todo, non, digamos, para gañar público dentro, subindo un pouco esas idades, non? A banda creo que ten que seguir facendo o que viña facendo por unha parte, é dicir, esa actividade social, a participación da banda na rúa é vital e, de alguma forma, coa dose exacta ten que seguir participando na rúa, nos desfiles, na procesión, etcétera, non? Pero tamén a banda debe de atender outros parámetros. A banda ten que ser un vehículo de transmisión de música, non? E non somente, insisto, non somente de música popular, sino tamén de novas músicas, non? E paralelamente isto ten que seguir desenvolvendo tamén, principalmente a través da súa escola de música, unha labor pedagóxica de formación de novos músicos, pero tamén formación de novo público. É vital, porque realmente o público non é tonto. É dicir, a nova música explicada na súa dose correcta, é dicir, estou convencido que, de efecto, teño vivido facer e presentar música de linguaxe atonal e con unha breve explicación o público non é tonto, o público entende as cousas e entón a banda ten que facer un esforzo enorme por xerar público, novo público, a través de non estar constantemente co mismo tipo de repertorio, innovar e, claro, en todo isto é perigoso tamén, porque ás veces nos últimos concertos que eu tuve a opción de ir, de bandas amateurs, a veces pásame pola cabeza o feito de que escoito os 10 primeiros minutos de música e sei que prácticamente van manter ese mismo sonido até o fin do concerto, non? Porque
ás veces estamos sendo os directores de banda un pouco víctimas do comercio das editoras, non? E especialmente as editoras americanas ou do Benelux, as holandesas de Luxemburgo ou de Bélgica, pois gañan diñeiro a través da publicación de obras de grado entre 0 a 6 de nivel de dificultad 3, ¿no? Que son as obras que de alguna forma están ao alcance da inmensa maioría das bandas, ¿no? E son obras que, de alguna forma, bueno, buscan enganchar ao público, conectar ao público a través de, pues, a utilización de un linguaxe moito próximo ao cine, a utilización constante de estructuras métricas próximas ao jazz. Entón, hai que ter un pouco de cuidado. Eso, obviamente, é unha arma que nós temos para captar público, para enganchar hasta incluso os propios nenos, ¿no? Ese tipo de música tan comercial, ¿no? Pero hai que facer un esforzo por diversificar, ¿no? E, insisto, explicando e na dose correcta, nós podemos ao público presentar música popular, música comercial e tamén outro tipo de música, ¿no? Para, de alguna forma, dar a coñecer novos autores que están escribindo e están confiando no orgánico bandístico para as súas novas creacións, ¿no? Entón, bueno, hai que abrir un pouco eso. Bueno, pareceme maravilloso o que nos estás contando, porque vexo unha perspectiva absolutamente que parte dunha responsabilidade consciente de que a banda debe educar tamén, non? Digamos, non? O sea, que ten unha misión, bueno, unha misión, non sei se misión, pero como mínimo deberá ter, eu considero que así deberá ser, tanto na banda como na orquesta, como en calquera agrupación, digamos, non? Musicalmente, que ten que ver co proceso educativo, non? E que a responsabilidade educativa é, efectivamente, achegar a música, non? A todas partes, digamos, non? Proporcionarnos maior e mellor cultura musical, non? De todo tipo, non? E nese sentido penso e poderíamos empezar a falar xa do segundo bloque en relación ao repertorio e a formación de músicos. Penso no importantísimas que son as escolas das bandas de músicas, non? De música, e de como nos últimos 40, 50 anos, nesa explosión da que falaba Beatriz, que eu descoñecía ata que vin un informe, e de recoñecer, que me quedei tamén alucinada de ver como dende o ano 75 ata o ano 99 eclosionaron bandas por todas partes, o cual me fai pensar tamén no meu propio sesgo estereotipado, porque eu penso, bandas, 1950, e non, fíjate que vas a un informe oficial e efectivamente a eclosión absoluta ten que ver co proceso de finais do século XX. Entón, como se forman hoxe en día as bandas ou os músicos de banda? Como de importantes consideras ou que nos podes decir tú respecto das escolas das bandas, digamos, e como ten mellorado ou repercutido positivamente esa formación na propia banda, porque agora mesmo temos músicos e músicas cunha formación musical excepcional, na maioría dos casos, que ven desde que son nenos cativos, pero que na maioría dos casos titulan en superiores, como decías tú antes, precisamente tamén porque a banda ya sigue servindo de conexión emocional, musical, artística e hasta para ir de bailables e vermús, imagino, sobre todo nos lugares que todavía teñen, que son tantos, tradición de bandas populares. Como estamos en términos de formación e como se alimentan as bandas hoxe en día dela? En materia de instrumentistas de vento, creo que estamos desde xa hai algúns anos exportando moitos músicos. Temos o orgullo recentemente de ter un produto, concretamente, temos un trompetista que aprobou e que tomou unha plaza nun dos postos das orquestas máis importantes do planeta, e é galego, é nacido en Barro, que é Esteban Batallán, é recente trompeta solista da Chicago Symphony, non? E un músico de banda, non? E un músico nacido na banda juvenil de Barro, e está hoxe en día tocando e ocupando unha das cadeiras como trompetista, sen dúbida, unha das cadeiras máis importantes do planeta, non?
E iso foi labor da pedagogía e dos conservatorios da Consellería de Educación galegos e do profesorado galego, non? E hoxe en día, claro, no apartado anterior, con Beatriz e con José, José falaba de que antigamente pois, non existía nas bandas ningún especializado en fagot, en oboe, en clarinete baixo, en trompas. Hoxe en día, cualquiera banda popular ten 4 ou 5 trompas, ¿no? E aí probablemente 20 anos era impensable, ou un par de fagotes, ou clarinete baixos, 2 clarinetes baixos. Por lo tanto, é evidente que hai un proceso enorme de progreso neste sentido, ¿no? Tiña a intención de aproveitar agora este momento para tamén reivindicar e facer pensar un pouco os meus colegas maestros de banda, ¿no? Que últimamente estou observando a tendencia de que se está comenzando a valorar máis ou menos as bandas na súa calidad en función de si o repertorio é o máis composto recentemente, non? É dicir, se unha banda nun certamen presenta como obra libre unha obra composta en 2019, vai ser sempre mellor que unha que presentou unha peza escrita no final do século XX. E temos que ter un pouco cuidado, non? Porque independentemente de que o orgánico bandístico é un orgánico relativamente novo e é evidente que ten menos bibliografía e menos historia que a orquestra, si ten unha historia e ten unha grande bibliografía escrita no século XIX e na primeira mitad do século XX que se desconoce moito, por lo tanto, aproveito este momento para reflectir un pouco, non? E tamén en relación á situación sociosanitaria na que estamos falando e na que nos toca vivir, obviamente, falaba antes na entrevista para a televisión que, bueno, pois que os músicos de evento somos animais gregarios que necesitamos estar en grupo, non? E é unha situación difícil, non? Pero ten a súa parte positiva, non? Porque a necesidade de estar ahora tocando e ensayando con grupos máis pequenos está fomentando que moitos maestros directores teñen que buscar, recuperar ou informarse ou descubrir repertorio escrito hai 100 anos para pequenos ensambles que non se coñecía e que probablemente sen esta situación sociosanitaria ninguén iría a elas, non? Por lo tanto, digamos, vamos a ser positivos e non todo é tan negativo, non? É unha parte que podemos extraer interesante, non? No tocante ao repertorio, non? Gustaríame tamén aproveitar para falar de algo que ten acontecido no orgánico das bandas nestes últimos 60 anos ou 70. E aproveitando que temos esa fantástica fotografía cedida polo noso compañeiro Alejo Amoedo, unha fotografía da banda de Ortigueira en 1906, non? E observamos que hai instrumentos que hoxe en día non se empregan nas bandas, non? Para darnos un pouco conta, no século XIX e gran parte do XX, as composicións para a banda, concretamente dunha das bandas máis importantes que serviu de referencia ao longo de todo o século XIX e o XX, que foi a banda da Guardia Republicana de París e a banda da Belgian Guides de Bruselas. Todos estes autores escribían, a igual que unha partitura de orquesta arriba, as madeiras, a continuación os metais, arpa, percusión, piano se houbera, e abaixo, como unha partitura de orquesta o quinteto de cordas, estes autores especializados que escribían para estas macrobandas militares, escribían no lugar que unha partitura orquestal escribe abaixo como parte principal o quinteto de cordas, eles escribían a escrita de toda unha familia de instrumentos que é a familia dos saxhorns, creada por Adolf Sax, o mismo constructor de instrumentos da familia dos saxofóns, non? E podemos observar aí varios desos instrumentos, como o fliscorno, o noven, o bombardino, e gustaríame aproveitar a ocasión para manifestar que nestos últimos 60 anos estáse dando
un proceso de mudanza importante no son das bandas, precisamente porque nos conservatorios estáse potenciando tanto os instrumentos orquestrais, instrumentos como a trompeta e a trompa, pouco a pouco na banda foron ocupando o espacio que antigamente tiñan estes instrumentos pertencentes á familia dos saxhorns, como son o fliscorno, o noven ou o bombardino. Que acontece? Que as bandas, na actualidade, teñen un sonido considerablemente máis brillante que realmente o que pensaban no século XIX ou na primeira mitad do XX, precisamente por esa ausencia dos sonidos de instrumentos con tubos cónicos. Non sei se interesante acercarme. Aquí temos unha corneta de pistóns que hoxe en día non se emprega nas bandas apenas. Aquí temos un fliscorno de pistóns que está prácticamente desaparecido. As bandas na actualidade empregan un ou dos fliscornos. Moi amable. Gracias. Volvemos un poquinho detrás. Realmente aquí temos nesta fotografía, insisto, repito, Ortigueira, a banda Ortigueira, en 1906. Supoño que non é un orgánico bandístico fora do común, sería, supoño, un orgánico que representa o de unha banda popular daquela etapa. Temos, decía, a corneta de pistóns, que hoxe en día apenas se emprega, fliscorno de pistóns pertencente á famosa familia que falaba antes dos saxhorns, que é íntegramente un tubo cónico, é dicir, constantemente abríndose e sonido oscuro. Temos acá un O9 que o mesmo o instrumento tamén seguinte ao fliscorno, afinado en mi bemol, e que ocupa de alguma forma a tesitura que na actualidade ocupa a trompa. Temos aquí o bombardino, que afortunadamente siguen empregándose nas bandas, e, bueno, acá fora da familia dos saxhorns temos cá un helicón, que non é ni máis ni menos que un modelo de tuba que surgiu a partir de 1830 en Austria, que era un diseño ni máis ni menos que para que o tubista o tocar en marcha estuvese máis confortable. Por lo tanto, esta pérdida no entorno bandístico destos instrumentos e a sustitución destos instrumentos por parte de instrumentos orquestrais puramente, como son a trompeta e a trompa, propiciou que, efectivamente, o son da banda actual sea inmensamente máis brillante. Por lo tanto, a miña pregunta é, se nós vamos ahora mismo e nos sentamos na butaca a ver un concerto dunha orquesta sinfónica na que na primeira parte se programa, por exemplo, o Requiem de Mozart, o maestro vai pedir dos cornilibassetto, dos fagotes, dos trompetas, trío de trombones, tímpanos, cordas, probablemente 6 primeiros, 5 segundos, 4 violas, 3 chelos e un contrabaixo, coro e solistas. E nese mismo concerto, nesa mesma butaca, na segunda parte, esa orquesta programa a primeira sinfonía de Mahler con un orgánico con full orquesta. Por que pasa eso no entorno orquestal e na banda directamente? Estamos acostumbrados a que todos os músicos co mismo orgánico instrumental este sempre de principio a fin. Non ten sentido. Creo que temos que pensar en isto, ser un pouco máis fieles. E se a banda no inicio do programa plantexa unha obra do inicio do século XX, atender un pouco a esa visión, até incluso a través de determinados, a ausencia ou a presencia de determinados instrumentos, porque eso revirte no son para o que realmente esa obra foi concebida. Sí, foi pensado o repertorio, non? Estaba pensando agora que seguramente nas bandas profesionais non acontenza isto que vou a mencionar, pero probablemente nas populares sí. Falábamos antes con Beatriz e con José de como para moitos músicos a banda era un sobresueldo, digamos, non? Un traballo a maiores, aparte de, por suposto, familia, non? Digamos, non? Estaba pensando agora mesmo en relación a este novo repertorio que está xurdindo e a outros repertorios como os que tú nos estás falando,
que se perderon e esos sons, digamos, que son incluso de interese recuperar incluso nestas condicións precisamente porque se pode traballar dun xeito máis micro, digamos, non? E tamén explorar tímbricas, entendo, non? Que ao mellor, pois, nun formato máis macro non son tan finas, precisamente porque é unha perspectiva máis macro do son e da tímbrica, non? E da agrupación. Pensaba en como dialoga, para ti como director, cómo se dialoga e como se aborda un repertorio ou que dificultades ou con que dificultades se poden estar atopando os directores e directoras, si as hai, que logo pregunto, en relación ás diferentes formacións que poidan ter os músicos, en relación ás diferentes xeracións de músicos e músicas que se poidan estar dando nas bandas, non? Como se aborda ese repertorio, tanto a nivel técnico, instrumentísticamente falando, como a nivel tamén de gusto estético, que contradiccións non operan aí, como se resolven, non? Que se está producindo aí no interior da banda, non? Sí, é evidente que un maestro dunha banda popular, dunha banda amateur, ten que ter en carteira dous tipos 100% diferentes de repertorio. Un deles pensado para a rúa, para o Bran, que de alguma forma lle permita até nas condicións máis difíciles de asistencia de músicos salvar o compromiso e, por outra parte, ter un repertorio pensado para o concerto ou para concursos. Eso é unha ferramenta que ten que estar constantemente na xenda do maestro. En relación aos gustos estéticos, é importante. Finalmente, nunha banda amateur, ti estás dirixindo e estás facendo un traballo con xente, ás veces, de 15 anos e xente tamén de 40 ou de 50 anos. E a forza, esa diferencia xeracional vai tirar por gustos diferentes. Personalmente, o que eu tentaba facer é dar a elexir. E ás veces, cando realmente tiñamos que tomar algunha decisión, vamos a presentar a banda a tal concurso. Na miña opinión, en relación ás exigencias deste concurso e das bases, as obras que eu proporía serían 3, 4, 5, 6, escoitar todas e a xente democraticamente votaba. É unha forma de, dar opción a que todos se manifesten, non? E de conseguir tamén que un repertorio que ti vas a defender sexa teu mesmo, non? Digamos, non vincularte aí con ese repertorio que tú tamén participas en decidir. Todos os músicos non se están producindo dificultades a hora de abordar esos diferentes repertorios técnicamente dentro dos propios músicos? Claro, sí, é dicir, a maior das dificultades coa que ten que lidiar un director dunha banda amateur é a diferencia de niveles, porque normalmente tes xente que leva o mellor co instrumento 5 ou 6 anos de estudios e xente que leva tocando o instrumento 20 anos, non? Xente que o mellor pois se iniciou durante a súa infancia na escola de música da banda e outra xente que está en grado profesional ou até incluso en grado superior, non? Por lo tanto, ás veces hai que confluir e chegar a acuerdo, non? E ás veces facilitar até determinadas partituras para dar acceso, permitir acceso a todos os músicos e que absolutamente todos os músicos, igual que un equipo de fútbol, estexan enchufados e estexan realmente conectados ao proxecto, non? É difícil compatibilizar, non? O nivel de desempeño de cada un das vertientes de músicos co repertorio que tes que Estáse producindo moito desnivel, digamos? Nas bandas non profesionais, claro. Nas bandas profesionais ao mellor tamén, non o sei. Nas bandas amateurs, que acontece? Temos normalmente sempre a figura da banda infantil, a banda juvenil e a banda, de alguma forma, top, non? Entón, é unha ferramenta que permite, de alguna forma, igualar un pouco o nivel de desempeño dos músicos e facilitar un pouco a escolla do repertorio, non? Pero, ainda así, a escolla do repertorio algo tamén sempre forma parte do noso oficio, porque de alguma forma estás obligado a constantemente estudiar porque, afortunadamente, os compositores non paran de escribir, non? E o fío desto, quería tamén aproveitar a ocasión para chamar a atención ou facernos pensar o meu entorno, os meus colegas e a min mesmo, de que, ás veces,
consciente ou inconscientemente, non somos totalmente respetuosos cos compositores e os editores, e ás veces estamos traballando con material non totalmente ilegal, non totalmente legal, non? Sí, e os arquivos en PDF ás veces dificultan e efectivamente eso, claro, provoca que determinados autores realmente as editoras non venden partituras e as editoras non van solicitar aos compositores que escriban e entón é un pouco un círculo vicioso, non? Teño constancia que a Federación de Bandas está pondo solución neste tema, está solicitando e tratando con determinadas entidades para dar cobertura ás bandas federadas, ¿no? E que as bandas federadas estexan legalmente cobertas nese tema, porque realmente é algo difícil e que de alguma forma revirte na produción de máis ou menos repertorio, ¿no? Porque os compositores como creadores son a base sin a composición e sin a idea non se fai absolutamente nada, non? De que tal saúde gozamos aquí en Galicia ao respecto de compositores e compositoras para banda? Pois sempre se pode aspirar a máis, non? Pero sí que hai moita produción porque hai demanda e porque hai ao haber orquestras de vento e haber bandas hai movimento e o desexo principal dun autor é que a súa música se estree e se toque, non? E no momento que hai músicas no momento que hai agrupacións que poñen en funcionamento este tipo de música, os autores pois siguen estando motivados a escribir, non? Autores e autoras. De feito, coñezo varios casos que de feito, gustaríame falar despois do entorno académico para con a banda, tanto para a composición como para a dirección. Pero, voltando que quería contar antes, é dicir, coñezo varios autores, varios licenciados, é dicir, personas que rematan o seu título de composición, que o seu traballo de fin de estudios, na vertente sinfónica non escriben para orquesta e escriben para banda, porque realmente son músicos de perfil bandístico, non solamente instrumental, senón tamén, o mellor, tamén dirixen bandas e realmente aproveitan esa coyuntura para escribir e producir para banda, non? E iso, afortunadamente, é un feito que cada vez se está dando máis, é dicir, estudiantes de composición que o seu último traballo de fin de estudios sexa especificamente para banda, a pesar de que realmente foron sempre ao longo do seu traballo académico orientados para a orquesta. E ocúrreseme por último tamén en relación ao que sonoro. Momento. Mima. É doble, ahora. Preguntábame, falábamos antes, Javier Maseu, de algo que me parece de extrema importancia. Hai cantidade, temos moitísimos músicos e músicas formándose tanto en bandas como en escolas de bandas, como nos conservatorios. Javier, ti és un instrumentista e un director formado aquí en Galicia, formaches parte das bandas, aquí titulaches en Madrid, marchaches afora, titulaches en Europa, eres unha persoa cunha formación enorme, como moitas outras persoas, e homes e mulleres, músicos e músicas, que o están facendo aquí, e eu pregúntome cal é o futuro laboral que se abre, que dificultades de carácter titular se están producindo agora mesmo aquí, que me comentabas antes, a través tamén da túa experiencia, problemas de homologacións, e cal é o futuro laboral, porque, claro, non todos podemos, o sea, por desgracia ou por gracia, non todos os nosos grandes músicos van a ter unha cadeira na Chicago, digamos, non? O sea, que facemos, como está, cal é o futuro laboral
E cales son as dificultades de carácter de acceso e académico tamén para un músico que se forma en Europa e que volve, digamos, para aquí. Resulta contradictorio que un país como España, co índice o número de bandas que hai, unha persona que teña intención de formarse como director de banda e acuda a un conservatorio que somente dispoña da especialidade de dirección de coro ou a especialidade de dirección de orquesta. É moi extraño, é dicir, eu fui formado na materia de dirección en Holanda e cando eu contaba isto, os meus colegas holandeses quedaban 100% en shock, porque decían, e coa cantidade de bandas que hai en España e a cantidade de músicos que España está, músicos de eventos principalmente, está exportando, que non haxa esa titulación e que tú non podes estudiar no teu país dirección de banda, é moi extraño. Pois é moi extraño, efectivamente. É tremendamente grave porque, por exemplo, unha persona interesada en dirección de banda que vai a ser formada a Estados Unidos ou, como no caso, a Holanda ou a Alemanha, no momento que traiga todos esos estudios e toda esa riqueza académica a España, vai ser imposible a homologación, porque en España non van nunca a homologar un título que non existe no territorio nacional, non? Eso conleva dificultades serias de cara no entorno académico, por suposto, e, por suposto, no entorno laboral, non? No entorno das bandas municipais está acontecendo nos últimos 20 anos algo tamén importante. Realmente os concellos están tendo serias dificultades para atopar maestros. Moi difícil. Por qué? Porque existía antigamente un cuerpo técnico de directores de bandas civiles que de alguma forma surxiu, creo, na década dos anos 30 e na década dos anos 80 declarouse a extinguir. Entón, a medida que os directores pertencentes a ese cuerpo se iban xubilando, pois esa banda quedaba momentáneamente, temporalmente, con un subdirector que era un músico ou alguén que tiña unha plaza de subdirector. E que acontece? Que os concellos agora non poden recurrir a ese cuerpo técnico de directores civiles e entón, convocan unha plaza de funcionario, como é normal, pedindo un título que, de alguma forma, consideramos que é o máis próximo ao de director de banda, que é o título de director de orquesta. Pero unha persona que nun conservatorio español sexa formado en dirección de orquesta solamente, a menos que teña unha formación externa a un conservatorio español, externa a esa formación en dirección de orquesta, cando chega unha banda é totalmente descoñecedor do repertorio específico de banda, do repertorio específicamente concebido para a banda e, aínda máis, é bastante descoñecedor do orgánico instrumental, non? Todos sabemos que no entorno do repertorio de bandas hai moita música original, pero tamén a banda emprega moita transcripción de música de orquesta e de outras naturezas, non? As editoras venden cantidad de transcripcións de toda índole. Pero que ocorre? A diferencia da orquesta, as bandas non teñen un número de executantes por sección estipulado. Na orquesta, nunha orquesta de concepción clásica, sabemos que é madeiras a 2, normalmente 8 primeiros ou 12 primeiros, etc. Está todo estipulado, normalmente. Nas bandas non está estipulado. Cada banda, sobre todo, a diferencias de nivel de país, non? Cada banda ten un número diferente. Por lo tanto, a transcripción dunha obra para orquesta, de orquesta para banda, termina de facer, e debe de terminar de facer, o propio director no ensaio. É dicir, este transcriptor fixe un bon traballo, pero realmente este fragmento non se adapta a este número de clarinetes, ou este número de fagotes, ou este número de instrumentistas de percusión. Por lo tanto, unha persona formada íntegramente nun conservatorio español en dirección de orquesta vese con dificultades serias para realizar este traballo de adaptación dunha transcripción precisamente por ese gran desconocimiento do orgánico instrumental de eventos. E entón, é un problema que, de alguma forma, está afectando xa as bandas profesionais españolas e afectas arriba, na cabeza visible, no director, non? E iso, obviamente,
vai cara abaixo e sigue afectando, pois, hai un vacío legal, un vacío ás veces de liderazgo, e é necesario, non? É necesario que realmente o sistema académico español inclúa e define dunha vez por todas a especialidade de dirección de banda. E igual que é necesario tamén que de alguma forma faga no apartado, no itinerario de composición, un espacio maior para a composición específica de banda. Si quizás este sexa un gran momento de reivindicación. Sí. O sea, porque acabamos de dar, ao meu ver, con un problema nuclear moi importante. É dicir, o sea, podemos decir que temos moitísimas bandas de enorme calidade competitiva, tradición de banda social e cultural, que o certo é que se efectivamente non vai acompañado da posibilidade de que os propios músicos de banda e as músicas de banda accedan a estudios para que, o sea, resulta francamente, como decías, contradictorio que efectivamente músicos de toda a vida da banda non poidan titular en España nunha formación específica para dirixir as bandas, non? Entón, é como se alguén nos está escoitando ahora mesmo, pois, este é eu considero que é un gran momento nuclear da conversa, non? O outro, e vou a saltarme co vosso permiso, un epígrafe que é a función social da banda, porque xa a fomos falando de xeito transversalmente ao longo da conversa, e agora vamos a meternos en fariña de xénero, así para concluir. Decía José a Beatriz antes, e é absolutamente acertado, que efectivamente a muller casada era muller casada. Esa era, tristemente, a condición dunha muller casada, ser muller casada. E se había unha superior a ser muller casada, era ser muller casada nai, porque entón xa tes dúas condicións simbólicas estructurais brutais, que son ser muller casada e ser nai. E ante iso, pois, poucas facilidades hai. Entendo que, ademais, a música, por levar unha serie de significados simbólicos asociados que teñen que ver con moverse, trasladarse, andar polo mundo, esa idea un pouco de la farándula e el pasarrúas, ese lugar, por suposto, sempre vetado, limitado á muller, digamos, ten dificultado, entendo, a cantidade de presenza femenina xeracional nas bandas a día de hoxe, non? Entón, a pregunta é: como ten mudado a banda en cuestión de xénero? E aquí interpreto eu que hai como tres grandes universos. O instrumentista, que entendo que hai moitísimas mulleres, sobre todo porque, ademais, agora mesmo como estánse producindo cantidade de bandas xuvenís, infantís, nas que hai moitísimas nenas, rapazas e mulleres. Xa o decía José, de feito, nas bandas dai 30 anos, non? O mundo das instrumentistas, pero logo tamén me pregunto polo universo das direccións, das composicións, é dicir, como ten mudado a banda en termos de instrumentistas, en termos de directoras e en termos de compositoras ou arranxistas, digamos, non? Si esa presenza femenina que hai no mundo instrumental da banda se traduce en directoras, compositoras e arranxistas, ou ainda non, e en caso de que non, que pasa? Que pasa? Que pasa? Que pasa? O sea, que pasa aquí? Si siguen sendo... O sea, si hai un teito de cristal, o que pasa? O sea, que acontece? Porque si efectivamente son mulleres que formaron parte da banda, que son mulleres que titularon... O sea, eu tamén quedo moi pasmada ca cantidade de mulleres, non só no universo da banda, no conservatorio, no mundo académico clásico, no de jazz, hai moitísimas mulleres estudiando música nos conservatorios, titulan, e que pasa? Que pasa? O sea, a donde se van? De verdade seguimos vivindo a sociedade da que falaba José, que son mulleres casadas e nais, e polo tanto todavía, e unha vez deixan de ser instrumentistas, non acceden a esos lugares? Gustaríame facer unha homenaxe a esas pioneras, non?
voltando novamente ao século XIX, coa escritura dos compositores impresionistas, a orquesta tuvo sempre unha ou dúas arpas, non? E as primeiras mulleres que accederon ao entorno sinfónico da orquesta foron arpistas a partir da década do 1820, non? E exclusivamente era un mundo 100% masculino e aparecía unha ou dúas arpistas alá, mulleres, non? Despois tamén lamentar todo o que aconteceu coa dirección, as primeiras pioneras da dirección, Ethel Letkinska, unha directora inglesa que directamente tuvo enormes dificultades e que, bueno, tuvo que emigrar a Estados Unidos e que estuvo toda a súa vida vinculada á formación de orquestras femeninas, especialmente integradas por mulleres, orquestras femeninas. Ou Antonia Brico, directora holandesa, que foi a primeira que foi admitida nun conservatorio alemán para cursar estudios de dirección de orquesta e foi a primeira muller que dirixiu o Berliner Philharmonic. Son pioneras, ou o caso en Francia de Nadia Boulanger, a famosísima compositora e pianista, que dirixiu moito e moi ben, pero que de alguma forma en aquel momento foi considerada como era somente unha prolongación da súa labor docente, o dirixir. É difícil, é complexo, e realmente gustaríame aproveitar para facer unha homenaxe a estas pioneiras. Na actualidade, eu lembro na miña infancia, na década dos 80, que realmente comenzaban xa as mulleres a formar parte dunha forma relativamente normal. De facto, o meu matrimonio foi nacido nunha banda, porque a que hoxe felizmente é a miña esposa, tocaba o clarinete de nena e conocémonos nunha banda. Isto pasa moito nas bandas tamén, non? Moitísimo. E nos coros. Moitísimo. Nas bandas e nos coros salen parellas a punta pala. Sí. E daquel momento, concretamente na banda de Tui, lembro, desde a miña perspectiva infantil, que era unha banda un tanto excepcional pola presencia de tantas mulleres. Hoxe en día, afortunadamente, é outra cosa diferente e eu dirixo semanalmente orquestas con maioría mulleres, especialmente na sección de violíns. Este ano, por exemplo, na orquesta de Viana, creo que violíns son, sen dúbida, o 80%. Por exemplo, a sección de violas é íntegramente mulleres, hoxe, moitísimo máis habitual. No entorno profesional en España, a primeira muller que accedeu ás músicas militares, ás bandas militares, foi no ano 1990, unha saxofonista, e hoxe en día, afortunadamente, é habitual. E no entorno do liderazgo, na actualidade, temos unha teniente coronel muller, Eva María Folk, que, de alguma forma, non sei certo se foi en 2004 ou 2005, accedeu ao Corpo Superior de Músicas Militares e hoxe en día é teniente coronel, de alguma forma, persona con un cargo de grande responsabilidade, pero efectivamente é única, e un caso que ainda, desgraciadamente, se observa como non habitual. Destaca tamén que aínda hoxe sigue habendo especialidades instrumentais que socialmente se miran máis masculinas ou máis femeninas. Sigue estando, aínda que afortunadamente eu son docente do Departamento de Metais e afortunadamente temos xa moitas alumnas de trompeta, moitas alumnas tivemos de trombón, por suposto trompistas e tubistas, que probablemente é un pouco máis visto como masculino, pois si hai tubistas e excelentes tubistas. E seguindo, voltando un pouco ao entorno laboral, temos unha trombonista solista na Orquesta Sinfónica de Tenerife, unha trombonista que xa leva moitos anos acá de Estados Unidos e recalou en Tenerife e unha solista dun nivel de desempeño pero brutal. E curiosamente dunha especialidade aparentemente vista como non
socialmente non demasiado femenina, non? Por eso que ese tipo de estereotipos hai que irlos, afortunadamente, vanse sacando de diante, non? Pero ainda queda algo desto, non? E en relación ao que decías que falaba antes da dificultade da incorporación ou da muller, que falaba antes José, de que as mulleres se casaban e despois deixaban a banda. Na miña etapa de estudiante na Holanda, frecuentaba normalmente, si quedaba nesa semana viernes, acompañaba a algún dos meus profesores aos seus ensaios de bandas amateurs, bandas pois de 80 ou 90 músicos instauradas en sociedades, como é o caso dos pueblos de Thorn ou Eisden, que son pueblos relativamente pequenos onde están ubicadas dúas bandas amateurs, coa súa sociedade, co seu edificio, coa súa cafetería, con a súa sala de ensaios, coa súa academia. E lembro das primeiras veces de estar nesos ensaios un viernes pola noite, e vir a miña muller comigo e eu estar 100% atento a todo o que acontecía a nivel técnico da dirección e no fin do ensaio, unha desas primeiras veces, a miña muller quedarse 100% en shock polo feito de ver mulleres que poderían ser as nosas aboas ou ser as nosas nais, non? É dicir, depende, isto, sen dúbida, está un pouco dependendo da sociedade, non? Supoño que en Holanda, o entorno cultural, o entorno das bandas, pois ven estando desarrollado lixeiramente máis que aquí e directamente non é nada fora do común ver unha sección de contrabaixos con 3 mulleres de edad relativamente avanzada que perfectamente podrían ser naquele momento miña aboa, non? Por iso que temos moito camiño que andar en ese sentido, moito. Podemos, como está unha parte así especialmente que compartimos todas, non, digamos, máis nós, podemos incluso ir abrindo a coloquio. Pensaba agora, outro día escoitaba Ángels Barcelona, con non sei que entrevistado, falando do complexo de, algo así como do complexo de fraude ou de intromisión, que concretamente nas mulleres se dá moitísimo máis. A min pasoume cando me chamástedes aquí. En plan, oi, pero eu quizás non sexa a persoa máis adecuada, non? Ese medo que en realidade parece que está máis en nós como mulleres por estar como fraudulentamente ocupando lugares que non nos corresponden, só polo feito de non ser específicas, digamos, non? Algo, non? Pensaba en canto de pudor tamén pode haber, non? Esa en nós mesmas, non? Digamos, non? Non culpabilizándonos en absoluto, todo o contrario, porque tamén me pregunto canto de egos e competitividades, canto se permite no universo masculino que unha muller sexa competitiva, que sexa brillante, que teña un ego alimentar e eso non se considere algo negativo ou motivo de crítica, de mírala, es que como manda. O sea, ese liderazgo que en realidade nunca estuvo permitido ás mulleres, non? Digamos, non? E preguntábame como se vive na banda a día de hoxe, non? En frente a directoras, non? Ou instrumentistas, incluso de mírala, que ben toca, e es mujer. Non está un pouco, ou que ben dirixe, se siguen producindo eses pequenos lugares nos que se desvela, que efectivamente, como ben acabas de decir, queda todo un camiño por andar, non? Aquí, non? De si se leva ben ou non se leva ben que unha muller asuma ese liderazgo desde un lugar visible, poderoso non quero dicir ególatra, ni moito menos, senón con ego, non? No sentido de que aí, non? Con consciencia de, como a maioría entendo dos directores líderes de bandas homes, non? É dicir, temos que, por suposto, sigo pensando que temos que lutar moito en relación a isto, non? Pero, bueno, sendo positivos, hai moito tempo que non observo
ninguna conducta incorrecta, sobre todo en relación a o que se falaba antes, ¿no? de convivencia. De feito, na orquesta que dirixo semanalmente, durante varios anos teño tido concertino, é dicir, a líder dos violíns, unha alumna, e absolutamente non teño detectado, afortunadamente, polo menos nesta xeración, estou falando concretamente dunha orquesta de 70 nenos que están cursando ensino secundario con media idade de 15-16 anos. Non teño detectado ninguna conducta de rebelión de cara no momento que antes de un ensayo a concertino se pon a pé e solicita ao boísta que se inicie o proceso de afinación. Non teño detectado nada desto. Supoño que, bueno, afortunadamente hai cousas cuando menos nestas novas xeracións que van sendo normais e habituais e esa convivencia con homes e mulleres independentemente do instrumento que toquen e do grado de liderazgo na sección que teñan. O gallá cara aí, claro, por suposto. O sea, sí, entendo que a responsabilidade é mutua en canto que primeiro deixar espazo, non? E tamén ser quen de asumilo, non? Esa conducta bidireccional de pues claro que sí, de cesión tamén. Forma parte tamén de unha das nosas tarefas como docentes, non? No momento que se observe algunha conducta dese tipo, correxila inmediatamente, non? Chamar a determinado alumno a parte e facelo entrar en razón, non? En conclusión, e xa para darvos paso a vos, por si queredes formular algunha pregunta, aproveitando que temos aquí a un músico excepcional, eu só teño dúas preguntas un pouco así para recoller, para rematar, digamos. A primeira sería, para responder así con brevidade, que cousas se perderon na banda? Boas ou malas? Bueno, en relación, desde a perspectiva técnica, a risco de ser un pouco pesado, perdeuse o que antes facía ilusión. Ese son oscuro e dulce en detrimento de un son lixeramente máis brillante, non? A nivel social, bueno, temos que encontrar o equilibrio, non? Porque gustaría aproveitar tamén para contarche outra historia. É dicir, relacionada coa parte social da banda, non? Eu son partidario de que a banda siga desempeñando o rol social de participación na rúa, pero na súa dosis adecuada. En relación á historia que che iba a contar, que quería pôr en común, na miña etapa de director de música de banda amateur, nunha ocasión, nunha vila de cuyo nombre non quero acordarme, despois de ter asinado un contrato con un número específico de metros ou de kilómetros de andar de recorrido, despois de nese contrato figurar unha dimensión específica do palco onde a banda se iba instaurar para facer o concerto, pois observamos que tras chegar ali ás 10 da mañán, son as 12 horas e a banda, con 65 músicos detrás miña, sigue dando voltas por esta vila, non? Cuando efectivamente había un contrato asinado con un número específico de kilómetros de marcha, non? Entón, bueno, de alguma forma é difícil, desde a miña perspectiva, observar que teño detrás de min 4 músicos con unha tuba, tamaño 5 cuartos, que levan moitísimo aire e que teñen que tocar 2 horas, ou pasaban xa das 2 horas, camiñando, non? O primeiro que se pasa pola cabeza é dicir, isto trátase de tocar música, non correr as Olimpiadas e desenvolver capacidade pulmonar de ciclista, non? E entón, bueno, despois de plantexar esta queixa á Comisión de Festas, pois os músicos decidiron subir ao autobús, voltar a Vigo e a festa sin cobrar. Entón, bueno, de alguna forma digo que socialmente a banda necesita seguir facendo e desenvolvendo esa parte social, pero na dosis adecuada. Sí, bueno, é que iso xa limita casi co digno, non? De, por favor, xa non podo
Claro, é casi un maltrato. Sabe que acontece tamén? Que un pouco lei de oferta e demanda. Sei que hai, e téñeme contado, porque estou en constante contacto con alumnos de dirección a través da Escola Galega de Dirección de Banda, que me contan que ás veces teñen que, pois, de alguma forma, aceptar determinadas cousas, que andar e tocar e pasacalles 3 horas pola vila adiante, ou facer tocar a banda en situacións de temperatura ou situacións de ubicación incorrectas, porque, según eles, o ano próximo a Comisión de Festas non vai contratar a súa banda, e si vai a contratar a banda veciña que si traga e fai todo o que a Comisión de Festas acceda. Entón, bueno, é necesario tamén, unha vez máis, entre os propios maestros directores, chegar a acuerdos e decir, bueno, coidemos os músicos e as nenas e os nenos e, de alguma forma, facamos o noso traballo ben para que esa xente toque de forma digna os seus instrumentos despois de estar ensayando 3 meses un repertorio, non? E despois de pasar ao longo da semana traballando o instrumento e chegar ao conservatorio, salir do instituto e meterse no conservatorio 7 ou 8 horas á semana, non? Un pouco de... E, por último, que cousas se gañaron nos últimos 40 anos para a banda en Galicia, concretamente? Pois gañouse, como decía antes, pois o feito de ter grandísimos especialistas en especialidades instrumentais que en 20 anos ou hai 25 anos non se nos pasaba pola cabeza, non? O feito de que unha banda amateur dunha vila acceda a transcripciones de compositores e en música que realmente non se nos pasaba nin pola cabeza hai 25 anos, non? É cuestión de ver nos últimos certámenes, analizar un pouco, brevemente, só as obras obligadas e as obras libres que bandas de nenos están presentando. Dis, Dios mío, e escoitas e dices, vaya nivel, vaya nivel, vaya nivel. E iso é esforzo do entorno de pais, do entorno académico, dos maestros e dos propios músicos, non? E das escolas, non? Das bandas. Que sería de nós sen as escolas? Sí, que sería, que antes decía Alejo, que sería de nós? Como músicos. Sí. Con isto non sei se algún compañeiro ou compañeira quere preguntar algo. Vale, pois non sei os vosos nomes. Modera a compañeira. Hola, sí, eu chamo-me Isabel. Quería primeiro agradecer toda a tarde que estamos pasando aquí de maravilla. Encantoume a primeira sesión, agora a segunda está superándoa. Entón, pois, primeiro deixar claro iso. E quería facer un comentario e unha pregunta, pero primeiro comentar, lembrome do piano ao principio da sesión. Quería defender un poquinho, porque hai 2 colegas pianistas acompañantes na sala. En fin, os instrumentos de tecla estiveron integrados en conxuntos, en orquestras, o mesmo que os instrumentos dedillados. Eu son guitarrista e tamén as arpas e todos estes instrumentos no barroco eran fundamentais e sempre tocaron en conxunto, e creo que por deixalos así un pouco para a reflexión, tal vez a cuestión do solismo teña máis a ver coa unha cuestión sociopolítica de cada momento, tamén coas posibilidades dos instrumentos armónicos e tamén coa existencia de virtuosos. Sempre ten habido virtuosos en todos os tempos, persoas que dominan o seu instrumento e lucen o instrumento. Ese era o comentario. Agora, a pregunta surxe dunha contradición que me pareceu, ou igual é unha contradición aparente, non? Que se ten dito e remarcado que nas bandas actuais hai moita xente xoven, moita xente nova e cada vez máis mulleres. Porén, pareceme curioso que no público non haxa esa xente nova, esa xente xoven, non? Porque é un pouco contradictorio. Os mozos non chaman polos seus amigos ou... É un pouco extraño que haxa unha faixa de idade moito alta, maior de 50, no público, e os componentes sexan
persoas xovens, non? Non sei se há explicación para iso. O estereótipo, mellor, non? Do que falábamos ao principio do público novo. Perdón, non conseguín... Perdón, que me metín aí e que penso... Non sei se o estereotipo. Eu creo que os músicos novos viven a banda e tocando. Entón, aí non entra estereotipo, porque é unha realidade artística, musical, social, de colegueo maravillosa. Entón, aí xurde a maravilla da experiencia da banda. Pero, claro, se non formas parte da banda e os teus colegas, digamos, novos, non? Tocan en bandas como... Non sei, eu imagino os rapaces estereotipando totalmente a banda, o repertorio, directores, compositores, arranxos... Adiós. Ben. E non sei que che parece a ti, pero é que eu creo, dá-me impresión, nos rapaces e rapaces de secundaria, igual que estereotipan tamén a música tradicional, que non teñen unha... que hai que deconstruir. Dios mío, pero que pasa ahora mismo? Non sei que che parece a ti, pero que eu considero que para gañar público hai que deconstruir estereotipos ahora mismo, musicalmente. Estou de acordo totalmente con todo, ¿no? Tanto que efectivamente chama a atención igual que a vosté o que acontece, ¿no? E veme a cabeza algo que estou constantemente lutando desde a miña perspectiva de docente nun conservatorio, ¿no? Os instrumentistas estamos desde nenos sendo orientados a observar a nosa vida, a nosa formación académica a través, como digo eu, a través do tudel, da trompeta, non? E costanos un pouco observar a vida desde unha perspectiva lixeramente máis amplia, non? En xeral, a todos os instrumentistas costanos moito, ás veces, pensar, refletir, leer, documentarse, porque estamos constantemente sempre sendo tan exigidos e tan saturados de tocar partituras e ler outro tipo de músicas, de ler outro tipo de escritos que, ás veces, a asistencia a conferencias, pensar, refletir sobre o estado das bandas ou das agrupacións costanos un pouco, non? Como que, bueno, parece que non vai con nós, non? Especialmente, me referindo concretamente ao estereotipo e ao grupo de alumnos que eu teño, non? Que hai que instigalos un pouco, picalos un pouco e motivalos en investigar, en pensar, en facerse preguntas a eles mesmos, non? máis que directamente pois coller o instrumento e comenzar como máquinas a tocar, non? Si, eu traballei estereótipos en relación á música tradicional e nodo e outras cuestións que nada que ver, non? Pero creo que hai unha realidade desconectada entre o que significa socialmente e o que significou sempre a banda en Galicia, porque o sea, cando había músicos instruídos, verdadeiramente instruídos musicalmente, aquí había xente que non sabía nin ler nin escribir e lía e tocaba partituras con tradicións, non? Entón, creo que hai algo de autoimaxe en todo isto, non? Que basta que... O sea, é como que asociamos o popular, sí? O popular a algo negativo, o sea, e os rapaces todavía arrastran esa realidade, tanto lingüísticamente, creo, o sea, é como todo un proceso que ten que ver ca cultura en xeral, xa que estamos na casa do Consello da Cultura Galega, lingüístico, musical, que ten que ver con unha construcción estereotipada do que noso, do que propio tamén, non? E de afastarse de, mellor algo máis mainstream ou mellor algo menos popular, non? máis comercial, máis capitalista, máis americano, e hai como unha especie de desvalorización constante do que propio e popular todavía máis.
Quizáis, disculpa, tampouco nos podemos esquecer do feito de que precisamente nesta situación sociosanitaria os que máis están de alguma forma sacando o fruto da conexión digital é precisamente esta xeración, non? E de alguma forma agora mesmo pois ás veces pode ser unha forma de escudarse, non? Directamente máis que acudir ali vou seguir isto en streaming, é posible que algo teña que ver tamén con isto. Consumo ¿no? tamén. Sí. Querías decirte algo, Fío, de... E logo estaba tamén Almuiña esperando para... Ben o Fío do que se viña falando? Sí, é que me parece moi interesante a pregunta de Isabel, porque é unha pregunta que eu tamén me fago, non? É dicir, hai como un momento en que perdes as persoas que estuveron estudando música na infancia e moi mergulladas nese mundo, e, bueno, despois saen a vida e como que se perde e sucede un pouco mesmo cos públicos, non? Entón, o quería relacionar con algo que decías ti antes, Javier, que é a necesidade de repensar os espazos sociais nos que situamos a banda, non? Entón, claro, hai que empezar a rescatala ou a que non estea exclusivamente na misa, na procesión, no momento, claro, históricamente para a xeración que vivimos é moi duro, non? Aquele momento do alzamento, de cando saía baixo palo, hai toda unha serie de connotacións moi fortes que é moi difícil borrar así da noite para a mañá, non? Pero claro, eu creo que sí que é posible empezar a recuperar espazos para as bandas, e máis as persoas que habitamos en lugares non moi grandes e que teñen unha banda de referencia, non? Eu sempre me pregunto, por que non toca a banda nas graduacións dos institutos, por exemplo? Pois estaría moi ben que tocara ao final, algo así un pouco, en fin, solemne e encomiástico e demais, non? Por que a banda non toca, eu vivo nunha vila nas aforas de Santiago que ten unha praza arredor da cal se articula a vida, pois por que non tocan ali o venres a tardiña ás 8? E entón os mozos e as mozas van ver a banda porque toca a súa amiga, ou o seu amigo, o seu mozo, ou a miña filla, o que sexa, non? É dicir, levar as bandas aos espazos de socialización e tamén, digamos, nos circuitos, nos horarios de socialización. Entón, creo que ese esforzo falta por facer. Falta por facer. Hai que botar, se cadra, un poquinho de imaginación, un poquinho de osadía. Estou segura que se chega ao instituto onde vivo dicindo, e este ano por que non invitades a banda a tocar na graduación? Bueno, de entrada en shock, estou convencida, pero despois, igual din, bueno, pois vamos a probar e ao mellor non sae tan mal, non? E isto de, por exemplo, unha temporada que estive nos Estados Unidos, pois facían moito isto, os rapaces, claro, ali había moita tradición e había un instituto moi potente en música e en performing arts que tiña, en fin, uns equipos brutais e tal, e entón ali, no marketplace, pois en determinadas horas, punta, pois o venres a tardiña ou tal, pois ian os rapaces cos seus combos de jazz ou tal, a tocar, e entón, claro, a vida social se daba alrededor diso e ainda ganaban unhas pelas de paso, non? Entón, creo que nos falta un pouco este salto, non? E creo que un salto que hai que dar de maneira consciente e planificada, porque sí que é certo que decía Bea de que a banda arrastra unhas connotacións simbólicas, bueno, moi fortes e bastante negativas. Sí, Almuiña, querías facer unha pregunta, un comentario, sí? Hai alguén máis que quixera tamén? Vale, Ale. Sí, non ten nada que ver con este tema. Na verdade, son dúas cuestións. Eu quero aproveitar que está Javier para que nos fale o se saliu os Países Baixos, París, Estados Unidos, pero quero preguntar por Portugal, non? Porque realmente nos últimos anos cambiaron as fichas do xogo radicalmente, non? Estás formado ali, ahora é unha alternativa, moitos compañeiros están tamén en Porto, en Lisboa, e quería, cuando menos, que se aportara un pouco de luz sobre cuál é o cuadro ou como foi esa evolución nos últimos anos, non? Que nos podemos esperar disso. E logo, xa, sobre unha curiosidade moi persoal, a mí interesa moito o que falabas antes do son, realmente, non? En última instancia. É certo que nos ámbitos nos que traballo eu máis, tanto nas músicas tradicionais como nas músicas
músicas antigas hai unha preocupación moi grande nos últimos anos, crecente, polos timbres, por recuperar tímbricas, porque o sonido de gaita galega que estamos escoitando simplemente non existía. Ese timbre non fai tantos anos, igual ten 70 ou 50 anos simplemente, non? Entón, como eran os timbres dos nosos instrumentos, e é imposible, non? Sempre que vemos estas fotografías, realmente proxectar como sonan, porque ás veces recuperamos obras dese período, temos aquí a Alejo e a moitos outros compañeiros, non? Que procuramos estar levantando ese patrimonio, pero logo as versións, no caso de que alguén se interesa realmente por esos repertorios históricos, pois son versións normalizadas, vou dicir, para que se entenda, e eu non detectei todavía unha preocupación aquí en Galiza por eses sonidos máis históricos, ou se existe esa liña, ou como vestí, ou se hai xente que transita iso a nivel internacional ou local incluso, que descoñezo. Sí. Comenzamos por parte de Portugal. Como docente nos dous países, eu participo desde hai tempo dirixindo a orquestra da Escola Profesional de Música de Viana do Castelo, e obviamente sei como funciona o entorno académico aquí en España, non? E como docente de grado superior en España observo que está a ser históricamente moi difícil e hai un promedio de abandonos enorme no grado profesional en España, porque resulta moi difícil compatibilizar o ensino, é dicir, a ESO e o bachillerato con todo o grado profesional de música. Son unha cantidade de asignaturas e de horas de docencia inxentes. Por lo tanto, ou hai unha vocación moi fuerte e un respaldo familiar e social moi fuerte, ou directamente en terceiro, cuarto, quinto de grado medio hai un promedio de abandonos enorme. En Portugal, que acontece de diferente? Que hai unha rede de escolas profesionais moi forte. Aquí, solamente no norte, temos Artabe, en Famalicão, temos Viana, temos Mirandela, depois en Porto hai un conservatorio tamén que, realmente o sistema de funcionamento é un pouco diferente, pero, é dicir, hai unha rede, concretamente, a área portuguesa que eu coñezo no norte do país, é unha rede moi forte de escolas profesionais, onde realmente os alumnos entran no que aquí chamamos o terceiro de la ESO, terceiro de ESO, e saen co segundo de bacharelato terminado. Paralelamente, compatibilizan no mesmo centro, nas mesmas instalacións, saen dunha clase de matemática e entran na aula de orquestra, van para o teatro, para a orquestra comigo, terminan a orquestra e van a inglés, e o día seguinte se resulta que hai un acto importante que ven o primeiro ministro portugués a Viana e a orquestra ten que exercer de abanderada do centro, pois se é preciso paralízase as clases ou recupérase as clases de matemática, de inglés, de sociocultural no outro día, porque a orquestra sinfónica ten que ensaiar. E entón, en toda esta rede de escolas profesionais, os rapaces e rapazas saen directamente xa co bacharelato e co grado profesional de música preparados para presentarse e facer as probas de acceso ao ensino superior. E entón, realmente, veño observando que ese sistema está dando uns frutos de moitísima mellor calidad que aquí en España, non? De facto, o que estamos recibindo nos conservatorios superiores cada ano é menor. É menor ainda recentemente. Estes días publicouse o número de aspirantes que van a concorrer agora ás probas de acceso aos conservatorios superiores de Galicia, de Coruña e de Vigo, e cada ano é máis pequeno, porque realmente é moi difícil compatibilizar nesa etapa dunha nena ou dun neno dos 14, 15, 16 anos que necesita tempo para socializar, necesita tempo para vivir, en definitiva, salir ás 3 da tarde do instituto, despois de estar toda a mañán, e meterse 5 horas no conservatorio. Despois chegar do conservatorio e ter que estudiar o violín, pois escalas, media hora de escalas, estudios e presentar un concerto porque ten audición no conservatorio. É moi difícil compatibilizar todo isto, non?
Entón, creo que as cousas van por aí. De aí que en Portugal está comenzando tamén a exportar a todas as orquestas, en especial Suíza, Alemanha, cada vez máis músicos de corda e de vento, de todas as especialidades, non? Voltando ao tema dos timbres, si tens razón, efectivamente non estou sentindo unha necesidade social de, oye, vamos a manter a esencia. Se Rimsky-Korsakov na segunda mitad do século XIX, mentras ele era inspector das bandas militares da Mariña rusa, escribiu un concerto para clarinete, un concerto para trombón e unhas variaciones sobre un tema de Glinka para oboe e banda, cun orgánico sen saxofones, con determinado orgánico, vamos a tentar ser fieles. No, directamente collemos unha versión desas partituras revisadas para un orgánico do século XX ou XXI. Por qué? Porque estamos condenados ao que decía antes, que desde o minuto 1 ao minuto 60 do programa, mentre tes ao público sentado, a banda son exactamente igual. Sea armonía diferente, compositores diferentes, estructuras formais diferentes, pero son exactamente igual. Por lo tanto, vai en detrimento da túa agrupación, de innovar. Por que nun concerto, nun pequeno auditorio dunha banda, non se abre cun pequeno ensamble? Non solamente, non con toda a banda, sino con octeto, con 2 clarinetes, 2 fagotes, 2 oboes e 2 trompas. Hai moita música escrita, pois ni máis ni menos que por Mozart. Divertimento en mi bemol maior para este orgánico, o octeto de Beethoven. Por qué? É unha forma de enriquecer e abrir un concerto cun orgánico de instrumentos de vento que informe de como se tocaba no século XVIII, non? É importante eso. E eso, por suposto, extrapolado ao século XIX, orgánico e o son da banda do século XIX era 100% diferente do que estamos escoitando agora mesmo. Por lo tanto, como especialista de trompeta, estou constantemente demandando aos meus alumnos que coñezan e recuperen estes instrumentos que hoxe en día no currículum académico considerase instrumentos afíns á trompeta, que son a corneta e o fliscorno, cando realmente son especialidades instrumentais que requeren as súas boquillas específicas, o seu traballo específico técnico, son instrumentos diferentes, non? E que se están perdendo, non? Lembro, por exemplo, hai pouco, falando con un amigo, músico integrante da Banda Municipal de Madrid, que el, unha persona xa que está a punto de xubilarse e que lembra que cando el accedeu a esa banda na súa xuventude había 2 músicos da banda que tocaban o noven, que era ese famoso bombardino pequeno que ocupa o espacio de contralto, e pouco a pouco eso perdeuse, foron esos músicos xubilándose, directamente non se renovou. Vamos a esa pérdida de identidade de cada repertorio e cada... É dicir, igual que decía antes, Mozart escribiu para un determinado tipo de instrumental, para un determinado tipo de orquestra. E a ninguén, un director de orquestra, non se lle ocurre plantexar o Requiem de Mozart ou cualquier sinfonía de Mozart con orquesta completa. Sería unha aberración. Por que o facemos no entorno da banda? Sí. Agora, hai unha palabra, un comentario entre os espectadores que nos están vendo en YouTube que comentan: pensei que falaríades das moitas bandas que hai agora mesmo no panorama galego e o pouco que se lles impulsa. E porque se recortaron os concertos nos bares e se eliminou os músicos das rúas. Hai outra palabra pedida de Alejo Amoedo. Prego vos concisión porque temos que ir rematando. Vale. A da rede, perdoa, pode repetir que nos comentan dende a casa? Pensei que falaríades das moitas bandas que hai agora mesmo no panorama galego e o pouco que se lles impulsa. O por que se recortaron os concertos nos bares e se eliminou os músicos das rúas. Xa, claro, aquí entran, creo, 2 conceptos polisémicos da banda, non? Bueno, non o sei. Sí, creo que vas ben, sí. Claro, aquí falamos en concreto dunha formación específica que son as bandas de música e a súa traxectoria en Galicia nos últimos 150 anos
E a pesar de que a pregunta é de interese e corresponde, facerse certas preguntas ao respecto de que está a pasar tamén con respecto a outros modelos de bandas, agrupacións e demais, supoño que tamén está todo moi relacionado co proceso, bueno, xa viña de un proceso, creo eu, non de limitación, digamos, ou, bueno, non apoio específico da cultura musical, digamos, non, nin na rúa, nin nos bares, nin nos concellos, nin... Hai unha cousa, unha idea que me xurde, non, en relación á pregunta que nos comentan dende casa, que xa está tamén, por certo, no informe, creo que son lugares comuns, digamos, non vou a isto, está no informe que publicou o CCG de unha demanda histórica das bandas que ten que ver con esa demanda, que é o apoio económico, basicamente, e cesión de espazos, con respecto a lugares donde tocar, donde poder ensaiar, donde poder estar e donde non sei, Javier, se ti nos queres decir algo, pero eu teño entendido e tamén vexo que se refleja no informe que efectivamente hai pouco apoio de carácter económico a nivel institucional e un dos grandes problemas tamén ten que ver cos espazos tamén, non? Falabas incluso ti ao principio de todo, non? De dificultades de ter un espazo no que ensaiar, de, pero tocáis dentro. Sí, por supuesto, eso. Pero ahora mismo está a ser moi difícil, porque o traballo nesta situación sociosanitaria é difícil para todos, pero para as bandas moito máis difícil que para unha orquestra de cordas, porque efectivamente unha persona interpretando un instrumento de vento vai sempre a tocar sen máscara, está demostrado científicamente, polo menos o último que leín, dos instrumentos que de alguma forma transmiten o virus de unha forma máis directa son a trompeta e o oboe, e realmente está sendo moi difícil que unha banda co orgánico instrumental anterior teña un espacio desas dimensións para seguir traballando, non? É evidente que as bandas necesitan apoio e sustento, é dicir, o aluguer de unha partitura de un compositor recente, cualquier editora ás veces pide 500, 600 euros, os músicos necesitan determinados cousas en relación ao material, canas, o caso de saxofóns, o caso de clarinetes, aceites, etcétera, etcétera. Todo eso non ven gratis, non? E necesita, o entorno das bandas necesita moito apoio. Al final hai cantidade tamén de directores, teño entendido, que cobran un soldo porque a súa agrupación lle lo paga, o sea, os seus propios músicos consiguen cunha cuota mensual de socio contratar a un músico de director na súa banda, autónomo, digamos. É difícil, a situación é moi difícil. Alejo, ti querías, esta creo que vai a ser a última intervención. Estamos a punto de ter que marcharnos. Vale, é moi... procura contestar o máis breve posible porque sei que é moi longa a contestación, máis ou menos máis maxino, pero non nunca o falamos, a verdade. De que xeito a fonografía, o sea, o feito grabado, desde a pizarra, sobre todo levo a Galicia, incidiu neses gustos dos propios músicos na interpretación dun determinado repertorio. Non estou percibindo que me preguntes, perdóname. Sobre todo levo ao teu personal, o sea, ti escoitas discos de bandas, hasta que punto incidiron na selección dese repertorio. Non pola propia partitura, sino a escoita da fonografía editada, É vital, porque realmente, bueno, volto un pouco ao que decíamos antes, non? Os músicos ás veces estamos constantemente instigados de ler e tocar e coñecer determinado repertorio e vemos moito a nosa vida a través do Tudel, non? E o feito de, reservar no fin de cada ensaio 5 ou 6 minutos para dar a coñecer un novo compositor, un novo sonido, unha nova concepción de banda con agrupación diferente,
diferente, con un tanto por cento diferente de instrumentos sobre outros, eso conleva que, de alguma forma, estás dando a coñecer, pois, en moitos momentos, cousas que ningún deses músicos tuvo acceso ou tampouco tuvo curiosidade de coñecer, non? Por lo tanto, é determinante. Non sei se respondín a túa pregunta. Sí, eu tamén o vexo así. Sí, o sea, o feito de que se poida consumir música a través de algo tan inmediato como a fonografía, non a lectura, o sea, eu creo que transformou musicalmente o mundo, xa nin a banda, o sea, a cultura musical a que puidemos acceder no momento no que se puido gravar é absolutamente trascendental, creo eu, non? Coincidiremos todos na cultura musical e na formación de repertorio, non? Bueno, pois estamos encantados de estar aquí. Mandamos un saludo moi grande ás casas. Grazas por estar aí detrás. A conversa vai a quedar colgada na canle do YouTube. E gracias a Javier Viceiro Filgueira. Gracias a ti. Moitas gracias por estar aquí. Boa tarde. Gracias por participar. Non te sei